Vilagarcía facilitará o pago dos impostos municipais de forma máis fragmentada á súa veciñanza. Para elo, o Goberno de Varela levará a pleno unha modificación da ordenanza fiscal da vila. Esta medida permitirá aos vilagarciáns establecer os prazos nos que pagar os seus tributos locais. Eu creo que é un salto moi importante na maneira de relacionarse tributariamente co Concello, que se vai a dar moitas facilidades, que un vai a poder acomodar o seu esforzo, o seu pago dos tributos que nos corresponden a todos, vai a poder facelo casi a carta, para que sexa máis cómodo afrontar as obrigacións que temos todos os cidadáns. A veciñanza de Vilagarcía, ata o de agora, podía realizar o pago dos impostos municipais cun máximo de 2 cotas. Unha vez que se aprobe a proposta, a veciñanza poderá fragmentar o seu pago ata en 11 partes. Este ano, como os decía, que é excepcional, e o prazo será hasta o 30 de abril, o máximo que se vai a poder fraccionar en 6 prazos, vale? Porque xa está empezado o ano, se vai a poñer en marcha por primeira vez, non hai máis posibilidades dados a alturas do ano no que estamos, o máximo será en 6 prazos a división deses obrigacións tributarias. A partir do ano que ven, poderá ser de un solo prazo, pagalo dunha soa vez, evidentemente, bimestral, trimestral ou un máximo de 11 prazos. A obrigación tributaria mínima para poder fragmentar os impostos será de 100 euros. Cada mensualidade terá un mínimo de 15 euros. A fragmentación inclúe todos os impostos municipais. Todos aqueles impostos suxeitos a padrón, é dicir, o IBI, o alcantarillado, o lixo, o imposto de circulación, o IAE e os vados. A fragmentación do pago poderá facerse a través da sede electrónica ou solicitando no propio Concello. Esta nova medida non terá ningún custo para a veciñanza de Vilagarcía.